latín. Estábamos a falar da orixe do léxico e, como dixemos, o galego provén do latín. Por isto, moitas palabras en galego se parecen ás palabras orixinais latinas e por isto tamén moitas palabras do galego se parecen ás de outras linguas europeas. Por qué? Porque todas estas linguas europeas se foron formando a partir do latín. Son aquelo que chamamos anteriormente linguas románicas. Entón, por que as linguas europeas son distintas entre sí? Como xa dixemos, son distintas entre sí porque pertencían a diferentes provincias romanas. O galego-portugués pertencía á provincia da Galaequia e esas provincias comezaron a relacionarse menos e todos comezaron a falar un pouquiño a súa maneira, é dicir, non falaban igual as persoas que vivían na provincia da Galaequia, noroeste da Península Ibérica, que as persoas que vivían na Bética, no sur da Península Ibérica. Para os que vos guste un pouquiño o fútbol, sabedes que o nome do Betis, o equipo de fútbol, ven de aí, do nome da provincia romana Bética, que estaba no sur da Península Ibérica, o que hoxe identificamos con Andalucía. Entón, como digo, nas diferentes provincias comezouse a falar dunha maneira distinta, o latín foise corrompendo, foise deformando, foi falado cada vez dunha maneira máis particular en cada unha desas provincias, e nas provincias foron aparecendo diferentes linguas, o que hoxe chamamos linguas románicas. Entón, como a base da nosa lingua latín, moitas das nosas palabras pareceránse a palabras latinas. Temos algúns exemplos na teoría que vos deixei en internet. Entón, así a palabra latina nocte dará lugar a noite. A palabra latina mirabilia dará lugar a maravilla. A palabra latina cátedra dará lugar a cadeira. A palabra latina facere dará lugar a facer. A palabra latina tempo dará lugar a tempo. A palabra latina germana dará lugar a irmá. A palabra latina annu, con dous Ns, dará lugar a ano. A palabra latina feria dará lugar a feira. E a palabra latina aprile dará lugar a abril. Como comentamos na clase, se vos fixades, moitas destas palabras novas que se van formando no galego, o que son, no fondo, é unha simplificación, unha maneira de decir máis fácil palabras latinas. Fixádevos, aparecen os ditongos. Por qué? Porque se eu digo nocte, teño que facer unha pausa case cando falo e o meu falar é máis fluido se eu digo noite. Nocte, noite. Ou, por exemplo, se eu digo cátedra, ese T frena a maneira de falar, e na evolución romance do galego teño a palabra cadeira, cadeira, T, D. Vedes que se corta un pouquiño menos a fala, ou annu, que con ese dobre N eu teño que facer casi aí unha pausa, annu, pasa a ano. Entón, nas linguas romances hai unha grande simplificación do latín, é dicir, a xente vai falando dunha maneira que se chama máis económica, máis áxil. Pero esta simplificación non se deu por igual, como digo, en todas as provincias. É dicir, sobre a maneira de falar en cada provincia, o latín, a hora deste irse deformando nas linguas romances, influían diferentes aspectos. Por exemplo, quenes eran os povos que habitaron ese territorio antes que os romanos e aprenderon ese latín vindo de Roma, no noso caso, no da Galaequia, os celtas, e quenes foron os povos que chegaron despois a cada territorio. Os árabes chegaron a boa parte da Península Ibérica, pero no noso caso é moi especial que aquí chegaron os suevos, que eran unha tribu xermánica. Veremos iso nun vídeo posterior. Agora, xa só para acabar, que teñades consciencia de que por iso nos resulta máis fácil aprender outras linguas románicas, porque veñen do latín, porque teñen a mesma orixe. É máis difícil aprender alemán ou inglés, que non veñen do latín, non son linguas románicas, chámanse linguas xermánicas. As xermánicas, linguas como alemán, hai outras linguas no norte de Europa de outras
de outras procedencias tamén. Entón, como podemos ver que se parecen as linguas románicas entre sí e que é porque veñen dun mesmo léxico latino? Pois se comparamos palabras, pensade, por exemplo, na palabra noite, do galego, que ven do latín nocte. Esta palabra dice tamén, lóxicamente, noite en portugués, porque xa dixemos moitas veces que o galego e o portugués son a mesma lingua na súa evolución do latín. En castelán, noche. En catalán, nit. En francés, nuit. Que me desculpen as profes de francés, porque a miña pronuncia seguro que é horrible. E en italiano, notte. Ok? Vedes todo ese parecido? Pois todo ese parecido dase porque o galego ven do latín, o galego é unha lingua románica, hai outras linguas románicas que tamén veñen do latín, e o que se produce para pasar do latín ás linguas románicas é unha adaptación, moitísimas veces unha simplificación das palabras para que resulten máis cómodas ao falar para os falantes das diferentes linguas. E ata aquí o vídeo.